Eu son novo e podería estar en calqueira outro sitio. Pero elixín isto, porque me gusta. Moita xente pensa que isto non é para nós, pero eu teño claro. Gústame traballar ao aire libre, non estar pechado todo o día. Tes liberdade, organizas o teu tempo, traballas ao aire libre, con vistas que non cambias por nada. O que para outros é especial, para nós é o día a día. Aquí non decides ti, decides co mar. Hai días duros, pero compensa. E moito. E ademais, engancha. Cando lle colles o punto, xa non o deixes. Moitas veces buscas fora e non ves o que tes aquí. Hai máis oportunidades das que parece, máis futuro. Se tes ganas, proba. O mar pode ser o teu sitio. Eu xa escollín.